Ola, bo día. Benvidos e benvidas a este programa de actividades no fogar, actividades físicas saudables, vale? É un programa que está dentro do ámbito de Fene queda na casa, desa proposta multilateral para que teñades moitas posibilidades de actividades variadas de ocio, tempo libre, lecer e de saúde en este caso, vale? Vai ser moi variada, supoño que 3 días á semana aproximadamente iremos variando os contidos para que teñades de todos os tipos, de todos os gustos, actividades físicas, estilo ximnasia, pilates, etc. Actividades máis rítmicas, outras máis de psicomotricidade, coordinación, etc. Traballaremos as diferentes capacidades físicas e tamén as coordinativas. Todo eso dentro de conseguir unha motricidade saudable, de acordo? O vídeo de hoxe é un pouco a primeira sesión de presentación vai de que coñezamos un pouco os elementos básicos das sesións. As sesións serán aproximadamente 30 minutos de actividade física que conlevarán unha primeira parte de quecemento, de preparación, unha parte de desenvolvemento que terá pois unha idea conductora, unha línea xeral para cada sesión específica e por último unha parte de volta a calma, de recuperación, de volta á normalidade. Vale? Comezamos logo. Vamos a dar co quecemento. A actividade de hoxe é moi básica, moi sinxela. Non necesitamos material. Entón, para o quecemento, primeiro separamos os pés a anchura de cadeiras e o que vamos a facer é traballar un poquinho a conciencia corporal, o sea, notar o noso corpo, o estado de tensión ou relaxación, os equilibrios ou desequilibrios que podamos ter nas diferentes articulacións. Para iso, nos colocamos cos pés a anchura de cadeiras, como vos dicía, desplegamos os ombros hacia atrás en posición que chaman de apertura, abrimos un pouquiño, deixamos caer os ombreiros, a pelve á mesma altura, o peso trasladado hacia ambas plantas dos pés por igual, notamos a mirada horizontal e equilibrada, o pescozo en extensión, notamos toda a columna vertebral en un mismo eixo, en unha mesma línea. Se nos vísemos de lado, veríamos que temos alineadas a orella, o ombreiro, a coxa, o xeonllo e o nocelo. Simplemente respiramos de maneira tranquila e relaxada polo nariz, expulsando pola boca, notando entón esa destensión corporal, esa distensión e ese equilibrio nas diferentes cinturas pélvica, escapular e tamén nos apoios. Ben, despois de un pouco concienciarnos de como estamos, de facer este pequeno test, este chequeo, vamos a comezar facendo un pouco de soltura muscular e para iso simplemente damos uns movimentos de golpeteo, de balanceo, vale? Sueltos e relaxados. Tamén podemos facer o que chaman o simio, o mono, os pés hacia dentro, xeonllos tamén, e movemos sueltos e relaxados, ombreiros atrás, adiante, vedes que se bambolean os músculos sin tensión. O mesmo cos brazos tamén, soltámolos arriba, deixámolos caer soltos e relaxados, flexionamos un pouco o tronco, facemos balanceos con os ombreiros moi destensados, moi relaxados, cruzamos tamén. E se damos un paso atrás, se nos apoiamos, podemos facer movimentos de descontracción de ombro, ombreiro, con un solo lado, un solo brazo, e cambiamos. Estos son exercicios de descontracción e de liberación desa articulación do ombreiro. Despacio arriba, quentamos seguindo unha orde, pode ser arriba abaixo, abaixo arriba, como nos apeteza, as diferentes articulacións, para non esquecernos de ninguna. Vamos entón, por exemplo, aí cos nocelos, facendo unha flexión-extensión, cambiando o peso. Vamos a ir cambiando o peso, pero neste caso lateral, de canto interior a exterior dos pés. Vamos cos xeonllos, movimentos que poden ser circulares, de flexión-extensión, de semicírculo con as pernas independentes. Seguimos un pouco máis arriba, vamos a ir cambiando o peso de coxa a coxa, como se de un fío me tirarse de un lado e do outro. Estes movimentos comezan sendo laterais, despois se transforman, por exemplo, en circulares. Eso é, a un lado,
flexión de xeonllo e vamos a traballar xa un pouco a zona lumbosacra. Abrimos e xiro, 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 imos cambiando de lado a lado, vedes que un brazo se abre para adquirir velocidade, adquirir inercia e o outro se flexiona pegándose ao corpo. O tronco sigue erguido. Seguimos con traballo un poquinho máis arriba, xa a zona lumbo dorsal en este caso, con desplazamentos laterales e facemos un doble rebote. E no segundo profundizamos. Coincide coa expiración. Cada vez que botemos o aire, vou máis abaixo. E dous, e despacio. E dous, e vou balanceando de lado a lado. Para o seguinte, xa a zona dorsal, incluso xa cervical, me poño de lado para que vexades ben. O botar o aire, redondeo espalda, pego o bico, eso é. E estendo, coller o aire, veto o bico, redondeo, o lombo, coto o aire, abro, deslizo as mans, vedes sobre as coxas, sobre a perna, hasta chegar ao xeonllo e máis ou menos hasta a pelve. Redondeo, eso é. Non estou comentando nada sobre a respiración, pero ten que ser unha respiración media, insistindo en apertura para que as últimas costelas, a última zona do tórax se expanda e libere tamén o diafragma, que é o principal músculo respiratorio, e teñamos unha amplitude respiratoria boa, funcional, de acordo? Seguimos cos ombreiros. Os ombreiros suben e baixan, adiante e atrás, alternos, coordinados, igual aquí, círculos. Podemos realizar calquer tipo de movimento sobre esta articulación falsa en sí, porque é unha articulación da omoplata sobre o tórax e é unha articulación muscular. Realmente o ombreiro sería este traballo. Por exemplo, círculos de hombro, e vamos aillando articulación por articulación. Círculos de hombro atrás ou adiante, ou aperturas, ou flexión-extensión alternos, ou os dous de maneira simultánea. Este é o ombreiro, isto é o cóbado. Movilizamos cóbado en círculos hacia fora, cambiamos en círculos hacia dentro, e diferenciando as diferentes articulacións imos xa coa boneca. O seja, que no membro superior, nos brazos, vimos ombro, vimos ombreiro, cóbado e boneca. Tamén podemos facer movimentos cos dedos, círculos variados, flexión-extensión, vale? Pois se nos ocorra. Vamos coas cervicais, pescozo, vamos a baixar o bico como se tuvera unha manchiña aquí na miña camiseta, co cal, cando baixo, cando fago extensión das cervicais, é como se de un fío me tiraran de aí. Eso é. E miro arriba e digo que sí, baixando o bico. Sigo insistindo en respiración cómoda e fluida, polo nariz, expulsando pola boca. Digo tamén que non, de lado a lado, a mirada horizontal, non flexionades o pescozo, ten que estar en extensión. Eso, a un lado e a outro. E por último, orella hacia o ombro, e o baixar o ombro contrario non debe acompañar, non debe subir, debe permanecer baixo. 3, 4, recupero, e vou ao lado contrario, 2, 3, 4, volto, movimentos controlados, que levo ao mesmo tempo facelos que desfacelos, de lado a lado, eso é. Ben, fixemos xa unha mobilidade, vamos a facer uns estiramentos xerais para todo o corpo, que chaman estiramentos posturales, para mellorar un pouco a postura e darnos conta de como estamos colocados. Recordade esa alineación, ombro, orella, ombro, a pelve, xeonllo no celo, e aquí un poquinho de tensión na musculatura anterior do abdomen, tamén un poquinho nos glúteos, e que coloque a zona lumbar
non relaxada, non hiperextensión, sino completamente vertical, aplomada. Nos temos que notar aplomados. Os xeonllos flexionados, que sexan activas esos xeonllos que nos permiten os movimentos, vale? Non hiperextendamos, se me deixo de lado, isto sería hiperextender, e isto é un pouquiño xeonllos flexionados activos. Non quer decir que esteamos en flexión de xeonllo para facer unha media sentadilla, por exemplo, sino simplemente activo, vivas eses xeonllos. De acordo? Estiramentos ahora posturais. Imos a traballar un pouco todas as cadenas musculares anteriores, posteriores, laterais, cruzadas, etc. Os pés xuntiños, xeonllos tamén, colocamos aí en esa tensión que vos acabo de nomear, brazos van arriba, palma con palma, e baixamos mantendo o tronco ben extendido, notamos o lombo con certa tensión, ao coller o aire estiro arriba e atrás, é un sistema de autocrecimento, de que eu mesmo me autoestiro, e ao botar o aire tenso abdominal e baixo un poquinho máis, meto o abdomen, baixo un poquinho, subo arriba e atrás, e suave, regresamos, eso é. Outro moito máis sinxelo que simplemente é os pés separados a anchura de cadeiras, desenroscamos os ombros con rotación externa, os dedos ben abertos, incluso vamos a traballar tamén brazo e antebrazo, para iso, además de abrir ben os dedos, flexionamos as bonecas como se quixéramos empurrar cas nosas mans ao chan, e os ombros, eso, rotación externa, desplegados ben e baixos, cinguidos atrás, como se tuvera unha pinza que me estuvese atrapando as dúas omoplatas, as escápulas, eso é. Simplemente dende aquí, insistimos en apertura, e vedes como se marca na camiseta as costelas, apertura do tórax, ou inspirar, apertura, 3, último xa, cuarto, e soltar, vale? 2 máis, veña. Vamos a facer unha media lúa, vamos a estirar todos o costado dereito e esquerdo, a musculatura lateral, cruzo perna dereita por detrás, brazo esquerdo apoiado aquí na cintura, brazo dereito ben arriba en dirección da orella, e esta man estabiliza e empurra, mentros a outra tira arriba cruzando e facendo entre perna, tronco, brazo, debuxando unha media lúa. Nos inclinamos lateral, cada vez que boto aire inclino un poquinho máis, un pouco máis, última xa, e recupero e fago o mesmo do lado contrario. Cruzo por detrás, man contraria estabilizando, brazo por derriba, esta man estabiliza, empurra, este brazo cerca da orella en extensión, vedes que por aquí vai a man e dibuixo unha media lúa, regreso e descruzo con calma, eso é. Dous máis, un para a parte anterior do corpo e un para toda a musculatura posterior, para as cadenas musculares que temos por aí enlazadas. Por exemplo, cruzo dedos, xunto ben, me poño ben de lado para que vexades, xunto ben os pés, os xeonllos como se tuver que aguantar unha folla de papel entre eles, eso, os xeonllos activos, estendo ben os cóbados, levando atrás os ombreiros, e vou flexionando o tronco, pero non redondo, sino en plano, mantendo certa tensión na zona lumbar, brazos arriba, as nosas mans buscan o teito, miramos hacia os xeonllos e mantemos a posición. Cada vez que boto aire, baixo un pouco máis, 4 ciclos de respiración, 3,
3, 4, flexión de xeonllo para que sexa cómodo a volta, ao regreso e cambio. Facémolo por diante para toda a musculatura anterior. Cruzo, estendo, subo, arriba, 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 un sistema, o que vos dicía, de autocrecimento, os pés colocados cómodos a anchura de cadeiras, arriba eu mesmo me autoestiro, arriba e atrás, proyectando hacia adiante a pelve e estirando todo o anterior. Teño que notar musculatura dorsal, intercostais, ventre, o sea, recto abdominal, incluso por diante da perna, noto tamén certa tensión. Para non contar 10-15 segundos, o que fago é contar 4 respiracións. Mínimo 4 ciclos de respiración cómoda, relaxada. Eso, xa levo 4, e volto e regreso. Bueno, xa fixemos, entón, recordo, os obxectivos de hoxe eran ver as diferentes partes da sesión e como é un crecemento xeral, xa fixemos, con mobilidade, con ahora estiramentos posturais e poderíamos pasar agora unha parte de desenvolvemento que pode ser, por exemplo, muscular. Vamos a facer simplemente 2 exercicios, os máis básicos de membro superior e inferior, que van a ser a sentadiña e van a ser os fondos, as flexións de brazos. Vamos a facer con diferentes niveis de dificultade, propoñéndovos que o fagades adecuado ao vosso nivel de capacidade física. Faremos 10 repeticións, hoxe traballamos por repeticións porque son poucas, pero outros días traballaremos por tempo, e entón será máis sinxelo facelo individual, porque se traballamos durante un tempo dado, aqueles que teñades mellor condición física faredes máis repeticións, e os que teñan pois, menos forza, menos capacidade física, realizarían menos repeticións. Hoxe facemos todos 10, pero vamos a facer en diferentes niveles de dificultade. Para a sentadiña, os pés lixeiramente abertos en U, e os xeonllos irán hacia a punta dos pés. Notamos que o peso baixa, se me pon de lado, baixa en dirección ao talón. Non cargaríamos o peso hacia o xeonllo, sino hacia atrás, en unha liña vertical imaginaria. Os brazos contrabalancean, indos hacia diante, e subo. Este sería máis ou menos o movimento da media sentadiña. Canto máis profundo fagamos, máis traballo muscular e máis beneficios a nivel de engrase, de lubricación articular, e iso pois, é boa cousa. Entón, facemos 10 repeticións. Si teño menos forza, me quedo aquí. Si teño máis forza, baixo un pouco máis. Si teño capacidade e mobilidade suficiente nas coxas, baixo profundo e estendo. Importante chegar a unha posición de extensión, vale? Unha sentadiña completa. Pois 10 repeticións, dependendo do vosso nivel, escolledes un grado de flexión, vale? Pois, unha, e subo, 2, arriba, 3, 4, subo, 5, arriba, 6, despacio, 7, me leva o mesmo tempo baixar que subir, 8, estendo, coloco ben a postura, unha máis, 10 e arriba. Ben, imos co traballo de membro superior, de brazos, vamos cos esas flexións. Para as flexións, podas facer en cuadrupedia, ou seja, en 4 apoios, e simplemente vedes que teño o cu arriba e simplemente flexionar o peito, achegar o peito a esteriña, intentando que a posición inicial sexa con cómodos ben extendidos, ombreiros á mesma altura, mantendo esa postura correcta, flexión-extensión. Si teño un poquinho máis de forza, traslado máis peso hacia os brazos. Canto máis peso traslada a eles, máis traballan. Retraso un pouco os talóns, me poño en extensión, si me coloco de lado o vedes mellor. Antes estábamos en flexión, cerquiña o peito das mans. Agora temos xa máis brazo de palanca e xa o traballo muscular de brazos é máis grande. E por último, se quero facer un brazo de palanca longo, apoio os pés e xa temos todo o corpo trasladando o peso hacia os brazos. E dende aquí
con calma, 10 repeticións sobre xeonllos, en cuadrupedia ou en extensión. Pois veña, 10 e 1, estendo, 2, estendo de todo, 3, notade que o movimento é simétrico, 4, arriba, 5, subo, 6, subo, 7, arriba, 8, subo, 9, arriba, 10, subo, apoio e voltamos á segunda serie. Hoxe facemos simplemente dúas series. Non é traballo abondo para un desenvolvemento físico importante, pero sí que nos vai axudar a manter. Cada día iremos incrementando o traballo. Hoxe, dúas series de 10 repeticións chega. Recordamos os pés anchos de cadeiras, flexión de xeonllo, brazos contrabalanceando, baixamos e subimos para esa sentadiña e coa flexión que cada un poida ou estime oportuna. Pois, axudándonos a respiración, unha, subo, dúas, arriba, 3, 4, 5, 6, 7, 8, estendo, 9, arriba, 10 e chegamos ao final. Nos queda a segunda serie de membro superior, de flexións de brazos, en esos tres niveis que indicamos, escollemos cal, me coloco de lado para que vexades o traballo e a alineación do corpo e vamos alá con 10 repeticións. 1, 2, 3, 4, estendo, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e arriba. Despacio. Chegamos aquí ao final destas dúas series de desarrollo muscular de pernas e brazos. Unha cousa da que non nos debemos esquecer cada día sería o reforzo da nosa faixa natural, o core, o que chaman o core en pilates, que sería a parte anterior, reto anterior, o que é o abdominal en sí, os músculos oblicuos e transversos, vale? E os músculos lumbares e glúteos. Todo este paquete muscular, este cinto muscular, é o que nos protexe ante o exceso de moitas horas sentados ou en inactividade. E deberíamos de cuidar moito esta parte de transmisión das forzas que é o noso core. Todos os días un pouquiño de traballo sobre el, tanto de tono, de forza, como de estiramento e mobilización, sería unha cousa moi adecuada para a vosa saúde. Hoxe facemos unha pequena mostra de traballo de core a nivel prono, o sea, boca abaixo, lateral e supino ou boca arriba. E o facemos mediante planchas isométricas, ou seja, aguantar unha posición sin moverse, de acordo? Con varios niveis tamén de dificultade. Vamos con a posición prono, boca abaixo, sobre os cóbados, os antebrazos, e podemos colocar antebrazos apoiados e os xeonllos, ou incluso, se temos máis forza, apoiaríamos a punta dos pés e ergueríamos arriba os glúteos, as cachas. Si sobre os antebrazos me costa moito, canto menos inclinado sea o plano, máis sinxelo é. Esta é outra posición, moi sinxela. Necesita de certo tono no abdome, pero non é moi costosa. Si en esta posición o fago xa sobre a punta dos pés, xa me costa algo máis. O seguinte nivel sería sobre antebrazos e xeonllos e por último, o cuarto e último nivel aquí. De acordo? Pois contamos 20, que comezamos xa. 1, 2, 3, 4, alineados e alineadas. 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, apoio e descanso. Vamos ao lateral. O traballo na plancha lateral, primeiro nivel de dificultade, sinxelo, sobre o antebrazo e
un xeonllo erguendo a cadeira e podemos ter outro pé apoiado. Si podemos, desplegamos o brazo. Si isto nos parece sinxelo, estendemos tamén a perna. E se aínda temos máis forza, si podemos, e somos capaces de ir ao seguinte nivel, apoiamos o pé e nos quedamos en esta posición como de estrela. Pois contamos 10, por exemplo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, apoio e baixo e cambio de lado. Escollendo o nivel de dificultade, repetimos outros 10. Apoio, xeonllo ou pé, brazo, perna arriba si poido, e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Descendo, apoio e cambio. Fixemos plancha prona, boca abaixo, planchas laterales, imos coa plancha cara arriba. Facer a ponte, así de sinxelo. Nos colocamos ben atrás, ombros e cabeza ben apoiadas, apoyamos a planta do pé, dos ambos pés por igual, e vamos a elevar a pelve arriba para montar un plano, para facer un plano inclinado. Si podemos, os brazos irían aquí, tamén como tirando hacia o teito. Apreto abdomen, glúteo, ou botar o aire, subo, conto 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, sigo 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, baixamos, eso é. Bueno, o traballo de core de hoxe foi simplemente unha mostra. Isto habería que repetilo varias series, 2, 3 mínimo, 20, 30 segundos cada unha delas, e con iso axudamos a conservar ese tono e ese traballo muscular necesario para que a nosa postura non se nos vaya causando, convertindo patolóxica, causando un problema, non? Ben, imos á última parte, simplemente volver á calma, volver a descender o tono muscular e a intensidade do exercicio e relaxar un poquinho os músculos principais. Por exemplo, desde xeonllos, tal como estamos, avanzamos esta posición do rezo e vamos atrás, glúteos hacia os talós, baixando a fronte, o mesmo ou 4 ciclos de respiración ou contamos, por exemplo, 15. Boto aire, sempre uso a respiración para mellorar a relaxación e o estiramento. Boto aire, me inclino, vou abaixo e cada vez profundizo máis co peito. Voltamos arriba, separamos un poquinho as más, ou por exemplo adiante, eso é. Si esta postura me costa, a fago menos intensa, con menos percorrido, apoio os antebrazos e estendo un poquinho o pescozo. Eso é. Vamos atrás. Facemos 2 máis en esta posición, simplemente avanzo con unha zancada, traslado o peso, estendo ben o tronco. Manteño esas 4 respiracións, a continuación estendo o xeonllo, entro co ventre adiante, baixo ao final o peito e outras 4 respiracións. Despacio recollo e fago o cambio para facer o mesmo do lado contrario. Baixo, estendo, aguanto esas 4 respiracións, tronco ben erguido, estendido. Canta máis amplitude entre ambos muslos, mellor estamos a estirar, mantendo o tronco ben erguido,
estendo a continuación, boto o peito sobre o xeonllo, manteño estes 4 ciclos de respiración, cada vez que boto o aire profundizo, recuperamos a posición, imos facer hacia a zona superior, hacia a cintura escapular, outros estiramentos, cóbado hacia o hombro, máis ou menos en 90 grados, flexión. Uso a respiración como método de relaxación, de distensión, para reforzar, axudarme no estiramento, que sexa máis profundo. Os estiramentos que sexan progresivos, non forcedes a extensión dos músculos, sino que vamos progresivamente desactivando os filtros inseguros que conteñen no seu interior os músculos para proporcionar unha maior amplitude, un maior estiramento. Cambio, e esa desactivación ten que ser progresiva para non causar lesións ou para que non se activen esos seguros e fagamos un mal estiramento, que realmente non cause efecto, non? Sigo respirando, destensando, tiro, cruzo, eso é. Último xa, simplemente este estiramento é intuitivo, cada un de vos ídelo facer de maneira o que pida o corpo. É un estiramento animal, que chamo eu. É como os gatos cando pola mañá se botan ao sol e estiran as patas hacia onde lles apetece. Pois vos facedes movimentos de apertura, de extensión a un lado, a outro, intuitivo, mobilizando o corpo e sentindo o corpo, que foi un pouco a idea co que comezamos a sesión de hoxe, de acordo? Que antes de facer calquer tipo de actividade física é moi boa cousa ter unha conciencia corporal, focalizarse, concentrarse, prestar atención ao corpo, que é o que vades a estar traballando. Bueno, o de hoxe foi entón unha pequena mostra de sesión inicial. Outros días terán material, por exemplo, unha cadeira, usaremos unha silla, ou usaremos un pau dunha escoba, ou un periódico, ou calquer outro elemento dos que teñades pola casa. Por exemplo, cojines tamén, ou, bueno, etc. Vale? E irán variando os obxectivos de cada sesión en canto a, pois, máis ritmo, por exemplo, máis actividades con ritmo, ou actividades máis coordinativas, que traballen unhas ou outras capacidades en esa parte principal que vos falaba. Pero, en definitiva, todas elas van a ser actividades físicas saudables e para todos os públicos, para que pequenos e maiores, ou persoas de maior idade ou menor idade, poidades acceder a elas e adecualas ao vosso nivel. De acordo? Grazas pola vosa atención e seguimos. Veña!